Crear e difundir música no rural é unha tarea moi complicada, desgraciadamente, pero ao mesmo tempo motívame esta tarea, motívame a acercar dentro do conservatorio unha música, unha cultura musical máis profesional á cidadanía de Verín e da comarca. O Conservatorio de Música de Verín significa futuro, un futuro laboral para os pequenos rapaces e rapazas da vila e da comarca, que o día de mañá teñan unha saída máis no mercado laboral que tan importante é nestes momentos. A música, o teatro e todas as artes en xeral, ademais de aportarlle un conocemento e unha cultura tan importante na vida de cada persona, supoñen un incremento en moitos valores, valores como é o traballar en grupo, como é o respeto polo traballo dos demais. Se nos pomos un pouco no que é na miña faceta, na música, tocar en conxunto, respetar o que está tocando o compañeiro, todos eses valores son moi importantes para o día de mañá ser unha persona máis completa. As táboas no escenario aportan confianza, confianza nun mesmo, confianza no traballo, confianza na dedicación, aportan alegría, o feito de que tú estés tocando, estés expresando unha idea musical ao público e este público cho agradezca despois do concerto, eso é unha satisfacción indescriptible para os rapaces. Desarrollar un festival ou unhas jornadas de latesos do rural no camiño para nós é super importante porque ao final nós formámonos para tocar para o público e todas as iniciativas onde a música e os nosos músicos teñan un hueco, pois máis que agradecidos. Non. Desgraciadamente non. Eu creo que non. Pois por ahora non. Non. Por desgracia non. Pois de momento non. O menos que teñas moita sorte, tristemente polo momento non. Perder a vergonza. Alegría. Confianza. Máis confianza a hora de tocar. Un pouco de seguridade, aunque nunca perdes esos nervios. Soltura. A ter máis seguridade en mí mesma. Felicidade. Pois alegría. Sínteste importante. Alegría. Felicidade de sorprender a un público novo. Alegría. Nervios. Nerviosismo por intentar facelo ben e que todos disfruten a parte de min. Alegría. Tristeza. Desgraciadamente unha realidade. Un golpe duro á cultura. Unha necesidade. Inadmisible. A etapa máis feliz da vida é a inocencia. Sabiduría. Convídovos a todos a que asistades ás xornadas de Latesos do Rural no Camiño porque é un evento que acolle a todas as persoas de todas as idades e é unha forma de pasar un rato agradable. Así que, vémonos alí.